E agradecer o apoio do BNG Partido Socialista e dicir que vamos aceptar a emenda do Partido Socialista. De aquí saco dúas cousas deste debate. O Partido Popular, en lugar de argumentar cuál é o seu modelo de ferrocarril, o que fixo foi trasladar a pelota o ex-ministro Blanco, que desde o meu punto de vista foi un calamidade como ministro, e a miña opinión personal, toda a súa política de infraestructuras foi feita ao revés do que opina a Alternativa Galega de Esquerda, que se deve facer, pero iso non é unha excusa para o goberno galego para non facer nada. E a cousa que saco clara de aquí é que existen uns grupos que apostan porque o tren sirva ao rural, porque nos consideramos que teñen que existir por servicios para que poida existir xente, e non só me refiro ao ferrocarril, refiro-me tamén ás escolas, que o Partido Popular está pensando constantemente, ás escolas infantis, que o Partido Popular non aposta para nada por elas, por servicios de atención. É dicir, que calquera galego, independentemente do lugar onde viva, teña as mesmas oportunidades que os mesmos servicios. Eso debería ser a política da Xunta de Galiza. No inicio desta legislatura, o señor Núñez dixo que o Partido Popular facía unha grandísima aposta polo medio rural, que o seu objetivo era fortalecer o medio rural, e non era máis que unha auténtica mentira. Porque non pode ser certo que se aposte polo rural cando se pechan colexios, cando se lle pechan os poucos servicios que teñen, sexan ferroviarios ou doutro estilo, e despois decir, sí, estamos apoiando, non, o que están facendo vostedes é tratar de despoblar o medio rural. E con eso probablemente está moi relacionado ese plan sectorial mineiro que acaban de presentar, que o que pretende é que esto sexa todo unha mina, que a población se concentre nas cidades e que desapareza a maior seña de identidade que temos neste país, que é o noso medio rural. Ficou claro aquí que nos, desde a Alternativa Galega de Esquerda, co apoio de outros grupos de oposición, apostamos porque o tren chegue a todo o mundo, e o Partido Popular defende un tren elitista que só sirva para uns poucos, que lle sirva a moitos para irse a tomar unhas copas a Madrid moito máis barato, a estar rodeados de todos os luxos que queiran, pero iso non servirá para o povo, non servirá para vertebrar o país, e polo tanto non servirá absolutamente para nada. Sigan malgastando dinheiro, sigan quitando servicios a xente, pero non lle mintan, falo porque queren e porque é a súa política. Mandan máis que tratar.